A depuradora de Queiruga permitirá que 200 vivendas se conecten ao sistema. Portodosón segue a impulsar a rede de saneamento para chegarse ao 100%. O saneamento é unha das cuestións prioritarias do Goberno local de Portodosón. O Concello traballa en diferentes proxectos para seguir ampliando a rede de saneamento con proxectos tan destacados como a depuradora de Queiruga, que xa é unha realidade. Xa estuveron os técnicos de Augas de Galicia recepcionando a depuradora, xa nos pasaron a nós a depuradora de Queiruga, para que agora nós somos os que vamos a facer a gestión desta depuradora. Nós o que estamos facendo agora, porque agora o que temos que facer é meterlle o que son as aguas residuais. Entón, o que estamos facendo agora co equipo técnico, xa todas as viviendas que xa están localizadas, todas que xa darlle orden para que se podan conectar ao colector general, e é moi sencillo, porque o que fixo a empresa foi deixar un pequeno tapón, vale? Entón, agora o que lle vamos a comunicar, oye, pois tal vivienda, todas estas viviendas que a referencia catastral xa se poden conectar. Polo que xa se poden incorporar á rede preto de 200 vivendas. Tamén estamos nós xa traballando en proxectos, e ademais así o estamos facendo, que vamos a meter no pos do 2026, facer xa conexións con casi todas as parroquias, núcleos e viviendas de Queiruga. Un paso máis, afirma, para conseguir o saneamento integral no municipio sonense. Queiruga pois era unha parroquia que nos quedaba colgada, vale? Pois agora Queiruga xa ten un saneamento, ademais unha depuradora moi ben, porque non é que o digan os técnicos de Augas de Galicia, sino que na nosa recepción nos tamén analizamos, que a experiencia que nos temos, para que despois non teñamos problemas, vale? Porque, bueno, como nós levamos a gestión das depuradoras de Portodosón, dos bombeiros de Portodosón, pois iso vai dar un conhecimento, e os técnicos, nós fomos ali, analizamos tamén como estaba a depuradora, e vai ser unha depuradora que se facemos un bon mantenimiento, e aí nos a facemos en todas, pois vai a dar moi bo resultado. Sostén que o traballo que debe facerse agora é o de conectar as vivendas de Queiruga, aínda que hai casos que están moi por debaixo do colector general, pero, bueno, aí estudiaremos. Pero xa te digo, un 80 ou 90% das viviendas de Queiruga se van a poder conectar entre este ano e o ano que ven a nova depuradora. Outro punto no que se está a traballar é en San Pedro. Vamos a facer a través de fosas sépticas. Nós temos unha pequena depuradora en Seráns que vamos a ampliála, e despois o que son os núcleos como Basoña, Cima de Vila, bueno, casi todos o vamos a levar con fosas sépticas. Nós agora que temos autorizado, por iso dicía que nos levamos a gestión de todas as depuradoras, nos temos autorizado a que poder facer vertidos de sólidos na depuradora tanto de Loreto, que autorízanos que a gestión de Augas de Galicia, pero autorízanos a levar ali, para facer vaciados de pozos negros ou de fosas sépticas, e tamén a de Xuño, vale? Que fixemos unha inversión agora en Xuño de casi 90.000 euros para poder facelo. E afirma que con estas fosas sépticas darase servizo á parroquia de San Pedro.